Hola, bo día. Pois sí, Chopin, con esta melodía Tristesse. Chopin tamén estivo bastante enfermo, tamén tuvo que marchar de París, foi a Mallorca, ali na cidade non o quixeron, tuvo que ir fora a medio confinarse, que a súa tuberculose, parece ser. En fin, instrumento número 30, e hoxe vos presento o meu piano Furstein, un piano italiano que, así como o Blindner que vos presentei antes, useino de neno e mercoumo o meu pai, pois este é o piano que o adquirín e que leva media vida comigo. E sabedes, pois é un piano vertical, de parede, e é o piano, digamos, que eu na profesión adulta utilicei e sigo utilizando. E non teño moito máis que decir. É un piano que me cumple todas as expectativas que teño. Non é eléctrico, por suposto, é acústico, e un piano pois que vai moi ben. Non é de super alta gama, pero para o que eu teño que facer, que son comprobar partituras, pois preparar cousas, pois perfectísimamente. Antonio Blanco, o afinador, mo pon a punto, pois se pode ser cada ano. E aquí está. E nada máis. Que teñades un bo día e seguimos na casa. Vos vou a rematar con algo máis popular, unha melodía que recolleu o mestre Soutullo en Lavadores, danza de damas e galanes.